Hoxe venres 26 de decembro iniciamos o terceiro sorteo da campaña de Nadal da Asociación de Comerciantes e Empresarios. Deixamos a quen lle toca unha cesta de Nadal. E a afortunada é Yolanda Pérez. Continuamos cos premios aos clientes do comercio chantadino. Agora sorteamos un lote de viño da Ribeira Sacra. E a afortunada é Belén Varela, que se leva un lote de viño da Ribeira Sacra. Imos agora co sorteo de un lote de licores e galletas da zona. E a sorte foi desta volta para Sonia Gómez. Noravós afortunados e despedímonos ata o vindeiro venres. Xa saben que para ser agasallados teñen que mercar no comercio de Chantada.